Pois, imos empezando, se vos parece. Estamos máis ou menos todos, non? Bueno, pois moi bons días a todas e a todos. Gracias por este tempo, por estar aquí. Eu son Xermán Bugallo, son médico preventivista e agora mesmo tamén coordinador, un dos coordinadores da Rede Galega de Promoción da Saúde. Entón, elas son Sofía Cruz, que xa coñecedes e que despois tamén comentarán un pouco como están a traballar aquí na área sanitaria. E, comentar un pouco a... se me deixa o punteiro, porque isto teóricamente debería... Pero está... Sí, diría que sí, ¿no? Sí. Sí, teóricamente está encendido, pero... Bueno, se non paso as... Na proba ia todo, é verdade que sí. Bueno, pois vou pasando desde aquí, se non... Sí, se non... falo desde aquí, se non é o mesmo. Bueno, se me escoita ben igualmente, non? Bueno, pois iso, que imos comentar un pouco nesta sesión as liñas, a ver se agora están, vale, era isto. Volto aquí. Agora sí, imos falar nesta presentación un pouco das liñas estratégicas do plan Obesidade Cero, as accións destacadas, vale, que xa sabedes que se presentou este plan recentemente, e despois, nun segundo lugar, hablaremos máis en concreto da Rede Galega de Promoción da Saúde, da REGAPS, quenes conformamos ese equipo, os obxectivos da rede, estas primeiras funcións que estivemos levando a cabo estes últimos meses e os proxectos que están en marcha, vale. Bueno, simplemente empezando, contextualizar un pouco o escenario. Nos últimos 50 anos triplicaronse as cifras de sobrepeso e obesidade. Isto xa sabemos que ocasiona unha carga de mortalidade importantísima e ademais contribúe como factor de risco para enfermedades cardiovasculares, diabetes e moitos tipos de cancro, o que supón, polo tanto, un problema de saúde pública que require unha abordaxe integral e, por ese motivo, se creou este plan Obesidade Cero con 8 anos de duración, dende o 2022 ata 2030. Pois ben, simplemente por, como decía, contextualizar un pouco o escenario actual, para elaborar este plan, reflexaronse aquí algúns datos da Enquisa Europea de Saúde do 2020 e chamaba a atención que máis da metade da poboación galega tiña exceso de peso no 2020. Dese 55,7%, podíamos tamén sacar algúns datos de que o 16,5% presentaba obesidade e un 39,2% aproximadamente presentaba sobrepeso. Outros datos interesantes tamén que se extraen deste plan, que o 41,3% da poboación adulta galega era sedentaria nese ano e que 6 de cada 10 galegos non realizaba exercicio físico no tempo de ocio. Tamén comentar simplemente datos chamativos como que 3 de cada 10 persoas, solamente 3 de cada 10 persoas consumían verduras, ensaladas e hortalizas a diario. Entón, ante esta problemática, fíxose unha enquisa a través de Xanel Aberta Familia, da plataforma Valar, e o 94% da poboación amosaba preocupación por esta problemática e o 71% comentaba que a administración tiña que ter peso nas decisións que se tomasen para abordar este problema. Entón, conformáronse 4 mesas para abordar este plan, digamos, deseñar esas liñas estratégicas e invitáronse a xentes comunitarios, a xentes sociais, persoal tamén do sector privado para priorizar esas actuacións e redactar o plan Obesidade Cero con todas as aportacións de todas as mesas. Ese borrador, digamos, que se avalou finalmente por 11 sociedades científicas e finalmente o plan Obesidade Cero aprobouse en setembro de 2022 sen votos en contra no Parlamento, o que lle confire certa estabilidade para os próximos anos. A meta final deste plan, en definitiva, era a reducción da prevalencia de sobrepeso en Galicia dun 15% no 2030, con dous obxectivos intermedios que serían a reducción do 1% no ano pasado, 2023, e do 5% en 2025. E ben, estas son, digamos, as pezas claves deste plan, de algún xeito traballar nas contornas, favorecer que sexan contornas saudables, que agora comentaremos máis en profundidade, a capacitación das persoas para tomar as decisións máis saudables
entre todo o abanico de posibilidades, e tamén apostar pola investigación e innovación para xerar coñecemento, poder avanzar, difundilo e adoptalo no día a día. A última peza, que sería un pouco o que pecharía este puzzle, que sería pois, o traballo conxunto e coordinado para estructurar este plan cunha perspectiva de saúde en todas as políticas. Ben, estes son os piares fundamentais do plan, no que se basa. En primeiro lugar, pois, a alimentación equilibrada. Galicia é unha comunidade agraria, gandeira, pesqueira. Temos unha amplísima oferta para plantexar unha alimentación variada, equilibrada, basada en produto de tempada e sostible. E tamén outro pilar importante é a actividade física regular, adaptado a cada momento vital, atendendo as capacidades e as necesidades de cada persoa e tamén as preferencias das persoas. É un plan que tamén aborda a hixiene do sono, tanto a cantidade como a calidade, a importancia segundo tamén a idade, e atendendo un pouco as necesidades das persoas e, en última instancia, o benestar emocional. Ben, o que comentábamos antes das pezas estruturais, este é un plan que se divide en 3 eixos, que contén 11 obxectivos e 41 accións directas. Bueno, pois este primeiro eixo pasaría pois, ao que comentábamos, potenciar as contornas promotoras da saúde, no segundo eixo capacitar na toma de decisións máis saudables, que a opción máis saudable sexa a máis sinxela e tamén a máis atractiva, e finalmente a investigación e innovación, que tamén comentaremos agora con máis detalle. Isto sonará probablemente da exposición itinerante que estamos levando a cabo polos hospitais e que agora mesmo está no hall de entrada, e precisamente hai unha cara no que se pode consultar todos estes obxectivos. Pois ben, no eixo 1, como comentábamos, pasa por potenciar as contornas promotoras de saúde nun entorno político favorable e un dos piares sería pois, a potenciación das escolas promotoras da saúde, tamén o fomento de hábitos saudables no ámbito laboral, facilitando as decisións máis saudables, tamén dinamizando os activos en saúde da comunitaria, dos activos comunitarios a través dos recursos e as actividades que se estean levando a cabo, e, por suposto, no ámbito sanitario. Por eso estamos hoxe aquí, por eso estamos levando tamén estas presentacións nos centros de saúde nos restos dos hospitais galegos. Comentar algunhas accións destacadas deste primeiro eixo, o que comentábamos de saúde na contorna laboral, pois, por exemplo, unha das accións directas serían as reunións en ruta, que plantexaría pois, esas reunións entre dúas ou tres persoas como máximo, de non máis de 15-20 minutos, para abordar un tema ou unha problemática en lugar de estar sentados ao redor dunha mesa. Outro sería, por exemplo, a análise e a mellora dos menús dos comedores colectivos e restauración, programas que intentan conectar o ámbito sanitario co ámbito comunitario, como Adestra a túa saúde, xa se fixeron 2 pilotos en Abegondo e en Arteixo, e agora mesmo, comentaremos a continuación tamén en que punto está este programa, a creación da Rede Galega de Promoción da Saúde para poder levar a cabo esta dinamización de activos en saúde, e a participación en grupos europeos, como pode ser Care for Diabetes, que tenta de algún xeito mellorar o control dos pacientes diabéticos a través de hábitos saludables, e Health for Kids, que sería un proxecto no que tamén estamos a participar, que tenta pois, diminuir a prevalencia de sobrepeso e obesidade infantil en grupos vulnerables a través dun enfoque comunitario. Ben, dentro da Rede Galega de Promoción da Saúde contamos cunha dietista nutricionista na parte da coordinación da rede que nestes últimos meses pois, estivo traballando intensamente na mellora da calidade nutricional dos menús escolares a través do programa 16 do PNCOCA da Axencia Española de Seguridade Alimentaria e Nutrición. É un traballo que está levando moito tempo, pero que sí que por fin está vendo a luz, é un pilar fundamental deste primeiro eixo. Comentar tamén algúns dos obxectivos dentro de saúde na contorna laboral, o que comentábamos, aumentar o nivel de actividade física, reducir o sedentarismo, e soaraos tamén o proxecto da sinalización chanzo a chanzo, que xa está presente nos hospitais, que xa está presente cada vez en máis centros de saúde, e agora tamén estamos incorporando este proxecto de sinalización no resto dos edificios públicos, xa sean concellos ou outros edificios administrativos. Outra das accións directas serían os descansos activos ao longo das xornadas laborais, e de algún xeito ser referente no ámbito da empresa tamén, e no ámbito de todas as especialidades, no ámbito sanitario tamén, e despois, que comentábamos das reunións en ruta. No obxectivo número 2, que falaba de mellorar os hábitos alimentarios entre o persoal
entre as persoas traballadoras, pois pasa por tamén algunhas accións que xa se están levando a cabo en algúns edificios, como ofrecer froita para os descansos e de algún xeito adquirir este hábito, ou directamente mellorar a oferta alimentaria existente nos propios centros de traballo. Finalmente, outro proxecto, outra acción destacada sería a sinalización con estes carteles de Aliméntate Ben. E, por último, o obxectivo 3, que pasaría por diminuir os factores de risco metabólicos asociados ás enfermedades transmisibles a través da avaliación da composición corporal e da condición física nos exames rutinarios. Bueno, como comentaba antes, este proxecto Adestra a túa saúde é un proxecto que xa probablemente xa vos soe, é un traballo conxunto coa Secretaría Xeral para o Deporte, e agora mesmo pois, están traballando para incorporar máis municipios precisamente a esta estrategia. Fundamentalmente consistiría en prescripción de exercicio físico dende os centros de saúde para despois, a continuación, facer un seguimento por parte dos promotores dos concellos. É un proxecto moi ambicioso, lóxicamente ten as súas limitacións, porque non en todos os municipios poderase contar a priori cun promotor de exercicio físico, pero se está traballando precisamente nesa estrategia para poder chegar a máis lugares con este proxecto e fomentar de algún xeito o exercicio físico. Nun primeiro lugar, nun primeiro momento, está plantexado para persoas de máis de 60 anos, despois de avaliar a súa condición e as súas necesidades particulares. De aí que a prescripción inicial parta do centro de saúde. Bueno, o eixo 2, que falábamos tamén ao comenzo, de capacitar na toma das decisións máis saudables, algún xeito favorecer a adquisición de habilidades na cidadanía, capacitar no ámbito sanitario e educativo e formar a outros colectivos profesionais relacionados a través de formación, a través de talleres e a través de acción comunitaria. Bueno, algunhas das accións destacadas que xa estamos levando a cabo e que estivemos a traballar nestes últimos meses serían estas. Sí que quería resaltar nun primeiro momento Xanela Aberta a Familia, que é unha web interactiva na que estamos a traballar dende todo o servicio de estilos de vida saudable. Concretamente, a Regaps está actualizando o contido desta web de tal xeito que podamos amosar pois material formativo e informativo tamén. Nesta web atópanse tamén pois ferramentas para adoptar un estilo de vida saudable na poboación, enfocado na familia e enfocado tamén para todas as idades. E tamén podense consultar os webinars que fixemos o ano pasado en directo con preguntas. Eran webinars, ademais, cunha temática elixida polas propias familias a través de enquisas que se realizaban previamente. Agora mesmo tamén estamos traballando para que se volvan a realizar, pero estes webinars se poden consultar, se poden visualizar e se poden consultar tamén a resolución desas dúbidas que se plantexaban na mesma web. E, finalmente, pois, os boletíns periódicos que estamos elaborando mensualmente e que se están incorporando nesta web de Xanela Aberta. Bueno, esta é outra das accións destacadas que non sei se vos soa, pero é a campaña de Gastas Pista, que pasaría por fomentar o exercicio físico a través do baile, pero tamén a través de todas as pistas, xa sexa baloncesto, xa sexa patinaxe ou, pistas asfaltadas ou sen asfaltar. A idea é esa, manter un pouco a través do show, a través do baile, a través da actividade, poder fomentar ese exercicio físico enfocado inicialmente, neste caso, na poboación máis xove, pero tamén en adultos. Bueno, o último eixo pasaría por promover a investigación e innovación, pois iso, desenvolver a rede de investigación e promoción da saúde a través dun acordo entre os distintos departamentos da Universidade e o Servicio Galego de Saúde, innovar continuamente a través da realidade virtual e desenvolver un sistema de vigilancia para medir o sobrepeso, a obesidade e os factores de risco asociados, e avaliar tamén os resultados de todas as accións que estamos levando a cabo. Bueno, estas serían as accións destacadas deste eixo. En primeiro lugar, Sanidade Mediaverso, e despois tamén a Cátedra Vida Saudable. Bueno, comentar simplemente de Sanidade Mediaverso, como xa sabedes, se presentou recentemente, é unha plataforma con financiación europea que tenta promover estilos de vida saudable, tenta realizar accións de promoción da saúde a través das novas tecnoloxías. Entón, dentro desta estrategia, atopamos aplicacións, xogos interactivos e vídeos divulgativos. Podemos, por exemplo, atopar en Sanidade Mediaverso o programa multicomponente para persoas maiores, baseado en experiencias de realidade virtual, ou, por exemplo, a aplicación Camiña, que é unha aplicación móvil que conta os pasos, asemella como se estiveses a facer o Camiño de Santiago, amosando as etapas do mesmo. Un planificador de comidas para poder planificar todos os menús mensuales, e ademais tamén elaborar unha lista da compra para poder facilitar este planificador de comidas nas familias.
Tamén xogos interactivos para os máis novos, liga da alimentación saudable, fomento da actividade física, por suposto un diario de sono, polo que comentábamos da importancia da higiene do sono, e o que dicía tamén, vídeos divulgativos relacionados con actividade física, con alimentación saudable e con o benestar emocional. Por outra banda, pois a presentación da Cátedra Vida Saudable, que tivo lugar agora recentemente nos últimos meses, que é fundamentalmente crear ese instrumento de colaboración entre o persoal investigador e docente da Universidade de Santiago neste caso e cos profesionais sanitarios e non sanitarios vencellados ao sistema de saúde. Bueno, esta cátedra trata de fomentar o estudo, a investigación, sobre todo de todo o relacionado con promoción da saúde e tamén do envellecemento activo. E de algún xeito tamén propoñer actividades docentes, académicas e investigadoras. Agora mesmo tamén están desarrollando unha serie de programas nos que incorporan concursos tamén para o estudantado e o director desta cátedra sería o profesor Francisco Camaño. Bueno, como todo plan, require sempre un seguimento e unha avaliación, é un documento, este plan obesidade cero dinámico, onde se irán revisando todos estes indicadores e, polo tanto, se poderán reformular os distintos obxectivos e as distintas accións en función dos resultados e do escenario que vayamos adoptando con estas estrategias. A avaliación é unha avaliación obxectiva baseada en indicadores SMART que pretende avaliar este impacto das accións. E, finalmente, contempla a creación dunha comisión técnica para o seguimento global do plan, que se está a cumprir correctamente, da avaliación dos obxectivos e tamén, lóxicamente, da información sobre o grado de cumprimento a todos os niveis. Bueno, xa pasamos a este segundo apartado da presentación que ten que ver máis coa nosa rede de traballo. Esta rede de traballo xurde precisamente a raíz do plan obesidade cero para desarrollar todas estas liñas estratégicas. Pero ben, que é a REGAPS? Bueno, a REGAPS é un grupo de traballo multidisciplinar que tenta funcionar de nexo de unión entre todos os axentes comunitarios para levar a cabo accións relacionadas con promoción da saúde. Paseime. Iso é. Esta Rede Galega de Promoción da Saúde depende da Dirección Xeral de Saúde Pública e concretamente do Servicio de Estilos de Vida Saudable e Educación para a Saúde. É unha rede, como comentaba, que potencia, digamos, todas estas estrategias locais que melloren a saúde da poboación. E quenes conformamos esta rede? Bueno, inicialmente existe un grupo coordinador en servicios centrais que está formado por 3 médicos especializados en medicina preventiva e saúde pública e unha dietista nutricionista. Pero despois, en cada área sanitaria, temos unha parella de responsables de área que serían unha traballadora social e unha terapeuta ocupacional. Neste caso, Cruz e Sofía na área de Ferrol e entre todos estamos traballando conxuntamente precisamente para levar a cabo esa dinamización de estrategias comunitarias. Bueno, comentaremos agora as accións dos últimos meses. Cales son os obxectivos? Bueno, pois en liñas xerais promover estilos de vida saudables na poboación, establecer un nexo de unión entre todos os agentes comunitarios, como dicía, analizar a situación de cada municipio, coñecer esas necesidades, esas oportunidades de mellora para plantexar iniciativas realistas, elaborar un mapa de activos con todos os recursos e todas as actividades que xa se están levando a cabo e potenciar a promoción da saúde, lóxicamente, tamén no ámbito sanitario. Por iso a importancia destas sesións é de que se coñeza esta rede para poder levar a cabo todas as iniciativas pendentes. Desenvolver as liñas estratégicas do Plan Obesidade Cero, como comentábamos, e tamén crear un sistema de vigilancia conxuntamente coa Cátedra Vida Saudable para evaluar, digamos, o resultado destas accións. En última instancia, pues, bueno, capacitar tamén os agentes sociais para que se convertan a súa vez en promotores da saúde e poder estender estas boas prácticas a outros lugares. Ben, estamos levando a cabo estas presentacións nas áreas sanitarias, fundamentalmente nos hospitais, pero tamén nos centros de saúde. Tamén estamos visitando os concellos precisamente para hacer esa análise e para coñecer as necesidades de cada un deles. Estamos elaborando estrategias de difusión a través das xornadas como a terceira xornada de saúde en todas as políticas, a segunda xornada de saúde pública, e tamén estamos elaborando ferramentas de difusión como o Benres Saudable, que vos soará porque é un boletín que tamén está aloxado en Xanel Aberta Familia e que estamos publicando mensualmente o primeiro venres de cada mes. Agora falarei deste boletín, pero, bueno, é unha destas accións nas que estivemos traballando e nas que estamos a traballar intensamente nestes últimos meses. Tamén estamos con estrategias de vinculación precisamente a través da exposición itinerante que estamos movendo polas distintas áreas sanitarias e, como comentaba, importante a análise para detectar as necesidades reais e as oportunidades de mellora, cun informe de situación de cada un dos municipios e con mapa de activos que verá a luz próximamente en o que expondremos todos eses recursos e as actividades.
Ben, no informe de situación, como comentaba, o que buscamos é establecer unha fotografía da situación demográfica do estado de saúde digamos, do municipio. Pretendemos elaborar un análise DAFO para detectar, digamos, esas debilidades, ameazas, fortalezas e oportunidades e plantexar, digamos, iniciativas concretas. Concretamente, pois, bueno, estamos analizando precisamente esa oferta deportiva e non deportiva relacionada con promoción da saúde, tamén todos os recursos urbanos e naturais, precisamente tamén para avaliar todo o que ten xa ese municipio, pero tamén para incorporalo nese mapa de activos. Bueno, tamén evaluar pois, o número e as asociacións deportivas, as accións que están levando a cabo e outro tipo de asociacións. O mapa de activos no que estamos a traballar leva por nome Atopa Saúde, é precisamente o que tenta, a rede, precisamente identificar todos esos activos en saúde, todos os recursos comunitarios, todas as actividades que xa están presentes para dinamizalas e visibilizalas. Entón, a Rede Galega de Promoción da Saúde, pues, bueno, elaboramos un protocolo normalizado de traballo para traballar conxuntamente entre todas as áreas sanitarias e deseñar un mapa de activos entre todos para poder establecer estas búsquedas directas. Nós, como a rede, agora mesmo estamos traballando nesa búsqueda, pero a idea é que sexa unha ferramenta participativa, que calqueira asociación, calqueira persona poida propoñer recursos e actividades que se estean levando a cabo e nós poder validalas para se ajustan a esos criterios de promoción da saúde para poder incorporarlas neste mapa. Este mapa pois, tenta iso, promocionar e difundir estes activos nos distintos ámbitos, nos distintos lugares do ámbito comunitario e, en última instancia, integrar este mapa de activos na historia clínica electrónica para facilitar a prescripción social. Entonces, é un pouco o obxectivo total deste mapa de activos, é unha ferramenta completa, dinámica e despois que sexa de un uso sinxelo e que a xente poida consultalo facilmente. Bueno, isto sería unha pantalla que todavía non temos o definitivo porque non se presentou aínda, pero estamos ás portas de que vexa a luz porque Atopa Saúde estará inicialmente incorporado na web do Observatorio de Saúde Pública, na web, digamos, aunque aínda que despois queiramos introducila tamén na historia clínica, como comentaba. Bueno, este é o boletín do que falábamos agora, o Benres Saudable, é precisamente un boletín que estamos enviando a través do correo corporativo a todos os profesionais do Sergas o primeiro Benres de cada mes. Neste boletín pois incorporamos artigos breves de promoción da saúde, tamén algunha recita de tempada e unha axenda moi completa de actividades en promoción da saúde que se está levando a cabo en todas as áreas sanitarias. É un boletín inicialmente dirixido aos profesionais do Servicio Galego de Saúde, pero que tenta facilitar esas prescripcións de cara aos pacientes. É dicir, que poidamos ter unha axenda con actividades concretas para poder propoñer aos pacientes que acudan á consulta, por exemplo. Este boletín tamén se pode consultar, como comentaba, na web Xanel Aberta, aínda que se envíe a través do correo corporativo, está disponible nesta web Xanel Aberta Familia e se pode consultar tamén a toda a axenda desplegable, porque no Benres Saudable que se envía é un PDF que únicamente incorpora dúas actividades por áreas sanitarias máis destacadas, pero a axenda está moito máis completa na propia web. E iso sí que quería recalcalo porque, bueno, dentro do PDF hai un montón de links para poder acceder ao contido máis amplo. E, bueno, isto é todo. Estes son os nosos contactos, como dicía, a nivel central temos un correo onde podedes contactar con nós e logo por cada área sanitaria temos un correo corporativo para contactar con esas responsables de área e poder plantexar calqueira cuestión relacionada con promoción da saúde, dúbidas ou calqueira cousa que queirades comentar. E neste momento pois quería darlles paso a elas porque realmente gustaríame que fosen as protagonistas realmente porque son elas as responsables de área desta rede, as que están traballando intensamente a pé de pista, como quen di, Sofía Puenta, terapeuta ocupacional, e Cruz Fernández, traballadora social. Estes son os seus teléfonos e extensións e o correo de Regaps Ferrol. Quedamos a vosa disposición por se queredes alguna dúbida e que contedes tamén vos un pouco o que estades a traballar. Sí. Nada, pola nosa banda estamos a disposición, se tedes alguna dúbida, tanto pois que teñades unha idea para facer algún obradoiro ou unha charla, como para facer unha dinámica no centro de saúde ou no hospital, pois nós podemos axudarvos a esa organización ou a esa visibilización do que estades xa facendo, non? Que tamén ás veces está facendo moitas accións, pero unha pena, que unha mágoa, que se queden somente nese centro de saúde, non? Que non o sepan o resto da área sanitaria, tanto para copiar esa idea magnífica como para mantela no tempo, non?
Entón, nada, recalcar que tes aí o noso correo e o noso número. Preferimos que sexa polo correo porque así podemos dar a información máis exacta, máis específica, pero se tedes alguna dúbida rápida podemos contestar os 2 números de teléfono móvil e a extensión do despacho, sen problema. E nada, tamén comentar que, bueno, ás veces veredes que o despacho está no Hospital Naval, na planta 0, despois do hall, cerca da cafetería. Se vedes que non está a luz, non quer dicir que non estemos, simplemente que non estamos no despacho, estaremos polos diferentes municipios. De todas formas, eso, podedes chamar sen ningún problema, contactar con nós a través do correo. Nada, estamos aquí para axudar e crear tecido, non? A nivel de promoción da saúde, que é o interesante. Moitas gracias por este tempo. Sí, gracias por este tempo. E non sei se tedes alguna dúbida ou queredes comentar algo, ou quizáis foi un pouco rápido, pero polos tempos bueno, sexa para, por exemplo, a xenda de actividades, se alguén quere comentar de algunha actividade que se incorpore nesta xenda mensual, pois tamén pode contactar, ou algún taller ou algunha charla que queirades ofrecer ou que queirades que levemos ali, pois tamén podedes contactar con nós para estas cuestións. Eu quería, bueno, aproveitar agradecervos o traballo. A verdade é que é moi difícil ás veces nunha organización tan grande como a nosa, na que a saúde pública está moi centralizada, ou ben unha organización moi centralizada, e tamén a parte comunitaria que temos que facer nas áreas, pois está non está moi priorizada frente á situación da demanda asistencial que temos, non? Por lo tanto, a mí pareceme que é moi importante a posibilidade que nos plantexa este programa de que actividades que se poden estar a realizar de forma illada, incluso por profesionais, non só por servizos de unidades de atención primaria, sino tamén concellos. Hai moitas cousas que se están a facer e que ás veces se perde forza porque non se coordina ou non se suma, non? E, por lo tanto, desde logo, para nós sería moi importante que se coñecera a implicación que supón ter un dispositivo nas propias áreas, non? Que seguramente moitos de nós, eu, por suposto, non podo da maneira que coñezo, non? Pero realmente é un dispositivo novo que leva tempo a traballar, que está facendo moito traballo, pero que non se visualiza moito, que seguramente o traballo de poder chegar ás partes máis asistenciais. No ámbito da atención primaria hai actividades comunitarias importantes porque individualmente é moi difícil traballar en esto, e, por lo tanto, bueno, pues tentaremos ver si somos quenes de trasladar isto aos distintos tamén unidades de servicios de atención primaria e hospitalarios, lógicamente para que saiban que podemos contar con vos para moitas cousas. E seguramente, se damos esa visión comunitaria, tamén melloraremos moitas cousas do que estamos a facer, porque a situación da prescripción individual está claro que está garantida, pero a realidade é que a nivel comunitario pois seguramente teñamos moito camiño por recorrer. Por tanto, agradecer o traballo, agradecer a aposta e, dende logo, bueno, pois, que nos axudedes tamén que se visibilice máis, porque evidentemente unha experiencia illada pois non axuda moito, axuda a unha población moi concreta, algo tan xenérico como temos aí, que pois, temos moita tradición do traballo comunitario con algúns dos concellos da nosa área, e, por lo tanto, pois, a enfermería comunitaria, sobre todo, que está sendo un espaldarazo moi importante estas actividades, un pouco, pois, que sexamos queres de canalizarlas aí. Por lo tanto, agradeceros o traballo e esperemos que, bueno, pois, co actos como este, que se chegue aos profesionais para que non se sintan sós nesta dinámica de favorecer a prevención, que seguramente é a gran perjudicada por a actual forma de traballar no sistema. Si, ás veces pasa que a mellor un profesional ten unha idea, pero non sabe como levar a cabo, non? Porque vese, como estás comentando, en soidade, a mellor, ou vese desbordado. E a mellor ter en conta que estamos nós para ser esa peza de coordinación, de axuda, de tecido de red, creemos que é importante. Xa pasou algunhas accións que estamos levando a cabo, tanto a través un profesional que ve unha necesidade na poboación, nunha determinada poboación, e axudamos a que faga un taller ou unha charla para esa poboación en concreto que ve no seu día a día, na súa xenda, esa problemática, non? Ou ao contrario, ves que non hai problemática, pero gustareche que a promoción da saúde sexa dende o inicio, non despois, cando xa hai un problema. Entón, para iso estamos tamén arregados, para axudar, para favorecer que haxa esa comunicación bidireccional, que non sexa dunha banda, senón que todos podamos aportar, pero ao mesmo tempo
recibamos. A xenda de actividades vai crecendo, vai medrando mensualmente. A primeira era moi pequeniña e agora é amplísima. Por cada área sanitaria cada mes incorporanse novas actividades. E ademais está, bueno, polo que nos van comentando das áreas, pero máis xente se está apuntando porque se difunde mellor. Entón, bueno, esta é un pouco a idea tamén, que en algúns sitios onde non estaban a facer ningún tipo de actividade relacionada con promoción, pois que se animen tamén a plantexar iniciativas, pois por unha necesidade que detectan, como dicía Sofía, ou circunstancias similares. Al final esa idea, contaxiar esta... Sí. Primero, parabéns por toda a actividade. Especificamente preguntar sobre se está contemplado facer alguna acción sobre as máquinas automáticas expendedoras de comida nos hospitais, que dan polo Gomelo, que son un exemplo pésimo. Sí, de feito, bueno, hoxe non está con nos a dietista nutricionista, pero bueno, é unha dos piares fundamentais da rede tamén, que está a traballar precisamente todo o espectro de accións que ten. Un deles é contemplar, pois, o que dicíamos, de que a oferta nos propios centros de traballo pois mellore, tanto dende as cafeterías como tamén as máquinas expendedoras, por suposto, porque ao final tratase de dar un pouco de exemplo, precisamente, que non é un espazo público como pode ser un hospital que non teñamos esa oferta. Quizáis ofrecer a opción saudable, non digo de prohibir o que xa existe, senón ofrecer, digamos, opcións máis saudables para que a xente poida decidir, e tamén de algún xeito animar a que a xente saiba o que poida seleccionar esa opción. Pero sí que se está a traballar, precisamente a dietista nutricionista da rede é precisamente onde está agora poñendo foco. Agora estivo todo este tempo revisando pois eses menús escolares, pero ademais temos que citar tamén a que non forman parte da rede porque é de outra dirección, pero xa están incorporados na rede de saúde, que son os dietistas nutricionistas en atención primaria. Esta é unha figura tamén moi importante para poder mellorar os hábitos alimentarios da xente, da poboación. Entón, bueno, sí que se está a traballar neste sentido. Non sei se queres alguna dúbida máis ou... Bueno, hoxe non xurxe, pero hai cara ao futuro, que sepades, bueno, reivindico outra vez o número e o correo, que non hai problema se a mellor ao rumiar as ideas e a información, toda esta información que foi un pouco de súpeto, pois que estamos á disposición, sexa hoxe, mañá ou pasado. E nada, moitísimas gracias. Sí, gracias. Importante que no se nos pierda el contenido. Que luego, no, por suerte, aquí solamente traía las presentaciones de ayer y de hoy, pero bueno, por si acaso hay que hacerlo bien siempre.
ayudas